E hoxe temos que falar de teatro. Esta fin de semana el Ruiseñor presenta As Alegres Donas de Windsor, unha adaptación da obra de William Shakespeare que fixo no seu día Susana Crespo e que dirixe Raquel Crespo, a nosa colaboradora e amiga, que saben vostedes, pois está en todo. Que tal, Raquel? Moi bo día. Moi bo día, Fran, como estamos? Estamos expectantes porque facedes doblete este fin de semana, sábado e domingo, non? Sí, sí, sábado e domingo aquí no Conservatorio de Música, que de feito estamos vendendo, bueno, se venden agora as entradas, tanto xoves como venres. Estamos aí, creo que ás 8:30 o sábado e ás 7 o domingo. Estamos nerviosos e nerviosas, porque unha estrea sempre pon nerviosas e nerviosos. Bueno, unha estrea, pero a obra xa dende 2014, se non me lembro mal, que leva Sí. enrolando, e xa nesa data xa se levara moitos premios, os premios Buero de Teatro Xove, é dicir, que é Sí, unha obra con un pasado, iba a decir, con unha bagaxe xa importante, non? sí, o que pasa é que, claro, é un novo elenco todo, e unha nova xeración, porque nós fixemos esta peza con decirte que eu agora estou dirixindo a peza que xa estaba dirixida, quero dicir, simplemente estamos facendo nós a nosa versión, non un pouco a readaptación, a redirección, pero realmente xa estaba dirixida, hai moitas cousas que funcionan do mesmo xeito, hai outras que non, pero estaba feita pola miña nai, por Susana. Sí, con dicirche que eu estaba actuando nesa peza en 2014, era unha das actrices que estaba na peza e tiña 17 anos, agora teño 28, rodou 3 anos, creo, máis ou menos, pero claro, todos os que estábamos nesa peza agora xa non estamos, o sea, estamos, pero somos maiores, estamos noutras pezas, claro, é unha xeración nova, entón é como moi ilusionante, porque, bueno, de feito, mira, hai algo que creo que leva pasando moito tempo, que antes, cando o Ruiseñor comezou, éramos sobre todo chavales de eso, había moito neno tamén, pero éramos sobre todo chavales adolescentes. Entón todas as pezas que facíamos, imagínate, se había que facer de 60 anos, sempre era un chaval de 14. Sabes? Xogábamos máis con este tema das idades. No momento no que se abriu un pouco o abanico, sí que chega a acontecer isto, pero sí que é certo que ás veces somos máis fieles á realidade, non? É dicir, se hai unha personaxe que ten 50 anos, pois fai unha persoa que máis ou menos dá ese perfil, non? Non sempre, digo, que ao final isto teatro bonito que un xogo e ti podes facer calquera cousa. Eu fago a veces tócame facer de persoa de 16 anos. 16 anos cotizados. Pero, claro, é bonito porque creo que nesta peza, de repente, unha xeración de chavales e chavalas que teñen 17, 18 anos, 15, métense nuns roles que alónxese moito do que son eles, non? Entón dá ese punto de xogo, de creación de personaxe un pouco relacionado coa comedia do arte, un pouco relacionado co grotesco, cun mundo un pouco máis, un código máis estrambótico, non? E de repente métense nunhas personaxes que se afastan completamente do que son eles. E como xogo creo que é maravilloso, vamos, a ver. E ese xogo, Raquel, permite a hora de que sodes outros os que versionades a primeira versión, non? Porque a fin de contas a obra é unha versión de Susana Crespo, da obra de Shakespeare, pero a dirección tamén, ao entrar ti, lle das unha visión diferente, vos permitides e o feito de que sexa outro elenco aportades cousas, se nutre a obra deso ou hai que Sí. respetar, digamos, unha liña marcada? Bueno, intentamos respetar un pouco unha liña marcada basicamente porque sabía que Susana cada vez que ia a ver un ensayo se llegan a abrir as paletas do nariz e como que entendes que... Non vai a ser que se mova algo, non? Sí, sobre todo, sabes que pasa? Cando xogas con escenografía e con un vestiario que xa está feito, inevitablemente, e sobre todo cando eu estaba nesa peza, inevitablemente o recordo, non, o corpo ten memoria, entón inevitablemente vas moito o que xa era. Pero hai moita cousa nova e, sobre todo, claro, como eu son moi partidaria de xogar co que temos, co que hai, e co que dá cada actor e cada actriz. Porque eu mesma como actriz, eu fun sustituta moitas veces en pezas profesionales que chamaronme para sustituir e era algo que, se ti me pides que copie, tal cual copio, pero se me pides que faga a miña versión, eu tiro para diante. Entón, claro, eu nunca vou facer igual que fai outra persoa. Non digo que sexa mellor, senón diferente, porque de por sí temos formas de facer diferentes, non?
unha mesma personaxe. E aquí pasou igual. Son chavales que veñen con outro tipo de enerxía, que propoñen unhas cousas. Por exemplo, noto moito nas dúas protagonistas, cando nós éramos chavales, eu lembro que elas ían moito máis por libre, tiñan como xestos que sí que eran iguais, pero resulta que estas dúas móvense moi ben, moi ben, moi ben. Entón, aínda ese mundo de moverse iguales, un pouco como si a mesas, medrou, non? Medrou un pouco máis porque as propias actrices permiten que iso pase. Entón, mira, sabes unha cosa que me pasa que é graciosa? Que claro, eu tiño unha personaxe moi grotesca, a mí encantábame, e tiña unha risa moi particular, e cando fixéramos as probas para escoller personaxes, eu estaba como de mente moi aberta, de mira, que sexo que tiña que ser, a personaxe, a ver como crean, pero claro, non me conseguía sacar do que fixen eu, así egoístamente falando, e era como, ai, que raro, non, que raro. E entón foi un proceso de medrar xuntas a Iria, que é a nena que fai de Deprisa, a miña personaxe, que foi a miña personaxe, e foi moi bonito porque tes que afastar o ego, a memoria a un lado e deixar paso a outro, non, a outra xeración, e de dicir, o que facías ti era unha cousa, que non era ni mellor nin peor, era unha cousa, e o que te dá esta nena é outra cousa. Respetamos un pouco a risa, os tempos e a creación de personaxes? Sí, pero ela ten o seu xeito, ela ten a súa forma. Se queres que copie, non estás creando, simplemente estás facendo unha fotocopia, e iso tampouco é interesante, creo eu, non sei, baixo a miña opinión. Estamos falando con Raquel Crespo, que dirixe as Alegres Donas de Windsor esta fin de semana, sábado e domingo, no Conservatorio. Van correndo a coller as entradas hoxe e mañá na sede no Botánico de El Ruiseñor. Por certo, por que esta obra? Pois mira, esta obra, un pouco polo que dicía antes, creo que foi a primeira obra de teatro na que eu sentín como nena que empezaba a ser muller actriz, sabes, adulta, dentro do teatro amador, e que entendes que estades todos a favor, que ensaiades os domingos, simplemente, que non estás facendo unha xornada laboral, pero senón de sentir que realmente o que estás a facer ten un sentido, ten unha creación, ten un cariño, un coidado por parte de todos, e eu lembro de sentir iso, sendo un adolescente de 17 anos, sentir que o que estaba a facer era moi profesional. E entón, cando recollín eu esta xeración, o que falaba con eles era, creo que necesitades sentir iso. Necesitades sentir que vos manexades o cotarro, que vos levades un ritmo dunha peza que é moi difícil, cun texto moi difícil, e porque ao final falamos de Shakespeare, quero dicir, non é unha linguaxe habitual, nin cotidiá para estes chavales, nin para min. Entón, o ritmo que pide unha comedia shakespeariana, que non é unha comedia de ABC, non? De feito, non é unha comedia que saque carcajadas, non? É unha comedia que se basa no ritmo, en tempos rápidos, máis na historia, non? No enredo, que é moi Shakespeare iso. Entón era esta cousa de, chicos, imos sentir que sodes vos os que mandades en escena. E para iso, bueno, creo que esta era unha peza moi indicada. Aparte de que pensamos no reciclaxe moito, que isto te falo moito con Susana, por tema de vestiario, que teño agora mesmo, diante de min, que estou no baixo onde está todo o vestiario, sentado justo diante, teño aquí 20 traxes, que son unha auténtica locura, cosidos pola miña nai hai 10 anos, e son unha auténtica barbaridade de bonitos, de ben feitos, destos que pensas que ves nun teatro real, porque de verdade cose demasiado ben, miña nai, e nos viste demasiado ben, e pensas, ai, é todo moi, hai que recollelo, que non quede nun caixón, non? As cousas repoñelas, reusalas, melloralas, cambialas un pouco. Así estamos, Fran. Así non calo. Para eso para que nos fales. E agora o que te pido é que lle fales á xente para que vaya. Pois mira, eu animo a xente a que veña ao teatro esta fin de semana, primeiro porque parece que hai mal tempo, non hai excusa, porque hoxe levantámonos con un día un pouco gris. E segundo, polo que digo sempre, que polo que falábamos outro día tamén en Punto en Boca con Pablo Sánchez, que falábamos dos nenos, da necesidade da xente que
necesitamos que a xente vai ao teatro para compartir cultura e demais. E creo que é un espazo de comunión, onde os actores de repente dan algo, dan o seu corpo, a súa voz a un público que quere recibir e que de repente nace a comunicación, que para min é o que é o teatro, comunicación constante. E sobre todo a pasalo ben, non? Que ao final, pois mira, hoxe en día o que queremos é pasalo ben, desfrutar, creo que esta peza é un soplo de aire fresco a nivel visual, super bonita, ver a xente traballando, facendo o que quere, dando 100%, nenos e nenas que acaban de sair da PAU acaban de facer a PAU e o único que queren é liberar enerxía esta fin de semana, así que animamos a toda a persoa que lle apeteza, a que veña, a compartir con nós estes momentos e a dalo todo. Pois que sexa así, que haxa moito éxito, que seguro que o vai haber, que vayan pronto a buscar as entradas para que non se queden sin elas. Bueno, pois todos os éxitos do mundo para Ruiseñor e para Raquel. Raquel, moitísimas grazas. Fran, a ti, como sempre, de corazón por estes espazos. Unha aperta. Vale. Unha aperta.